El será o que dé nome á 35ª edición da Copa Deputación de Fútbol. Está aquí con a nosa familia, o abuelo, a mai e a abuela. E eu quero agradecerles pois, a súa presencia aquí e pola nosa parte creo que era o mínimo que lle podíamos facer a unha persona, a un rapaz que perdeu a vida pois facendo unha das cousas que máis gustaba que era xugar ao fútbol. Non? Tenía un montón de cualidades, tenía un buen tiro, iba bien de cabeza. O organismo provincial rendelle homenaxe este ano a Jorge Tato Rei, o delanteiro do Racing Vilalbés, que conmocionou hai 2 anos ao mundo do fútbol ao perder a súa vida con 18 anos nun tráxico accidente cando volvía dun dos seus adestramentos. Solo teño que dar as gracias aos aquí presentes por haberse acordado disto. Non podo falar. Aplausos de cariño aos familiares nun acto de presentación no que o seu recordo volveu a enmudecer aos presentes. Hoxe é un dos días máis difíciles para min para falar, non? Entón, simplemente quería agradecer ya á Deputación de Lugo que se lembrara de Jorge. Decirlle á familia que Jorge, ele sabe, non? Sigue sendo un de nosotros. Penso que con eso que está todo dito. Nada máis e moitas gracias. Tato formará parte dos nomes de xogadores da provincia aos que a institución provincial desde hai 2 anos lles dedica este torneo, que reunirá a clubs lucenses de todas as categorías durante os meses de maio a xuño por toda a provincia nunha nova aposta do organismo polo deporte base. Esta Copa Diputación ven a continuar o que se leva facendo en anos anteriores, sobre todo ano pasado, que se lleve un xiro en traballo conxunto ca Federación, a cal quero agradecer as facilidades que sempre están mostrar desde que eu ocupo a Delegación de Deportes, e, sobre todo, bueno, tamén agradecer a colaboración do Club Deportivo Lugo, que, insisto, na medida das posibilidades que teñamos este ano, pues vamos a tratar de que, as finais, se o Club Deportivo Lugo ten disponibilidade do campo, pues se podan volver a efectuar ali. Pero a presentación da Copa estivo marcada tamén polo anuncio de novos proxectos para este deporte. Gustaríame neste punto, co permiso de Pablo, anunciarvos algo que tamén me congratula moito, que en breve faremos unha presentación da Copa Diputación, a primeira Copa Diputación de Fútbol Sala, co cual pa provincia de Lugo é algo extraordinario e, de alguna forma, pois podemos decir que pechamos o círculo. Eventos deportivos para a provincia que moven un importante número de persoas entre xogadores, corpo técnico, afeccionados e familiares.